Ola. Bueno, esta é a segunda voz de Xafón a Marín para os sextos porque ten todo a segunda octava. A partir do si, a única nota que ten da primeira octava é o si e a partir de ali para arriba, o sea que todo o que vexades na partitura é segunda octava. Vamos co retrouso, que é sinxelo. Ten unha pregunta que se repite, pregunta, e logo dúas respostas xuntas, a primeira e a segunda. A pregunta é: do, re, mi, do, re, mi. Resposta 1. Resposta 2. Pregunta, resposta 1, resposta 2. Enteiro o retrouso. E vai a copla. A copla é sinxela porque só ten unha pregunta e unha resposta, só que isto repítese 3 veces. Do, fa, mi. Vai enteira? Retrouso, copla, retrouso. Moitos bicos.